O Hobbit, de John R.R. Tolkien. Capítulo 15. As nubes amontóanse. Regresemos agora con Bilbo e os seus ananos. Toda a noite un deles estivera vixiando, pero cando chegou a mañá non oíran nin viran ningún signo de perigo. Sen embargo, as aves continuaban a congregarse. As bandadas chegaban voando dende o sur, e os corvos, que aínda vivían nos arredores da montaña, revoaban e cheaban incesantemente dende o alto. Está a acontecer algo extraño, dixo Thorin. Já pasou o tempo das migracións outonais, e estas son as aves que viven sempre aquí. Hai estorniños e bandadas de pimpíns, e ao lonxe vense moitas aves praeiras como se preparase unha batalla. De súpeto Bilbo sinalou e berrou: "Aí está outra vez ese vello tordo. Parece que escapou cando os Smaug destruiu a ladeira da montaña, aunque non creo que os caracóis tamén se salvasen." Era, en efecto, o vello tordo, e mentres Bilbo sinalaba vou cara a eles, e pousouse nunha pedra próxima. Entón sacudiu as ás e cantou. Logo torceu a cabeza para o lado, como para escoitar, e outra vez cantou e outra vez escoitou. "Creo que está a tratar de nos dicir algo", dixo Balin. "Pero non consigo entender a fala destas aves. É moi rápida e difícil. Podes entendela, Bulseiro?" "Non moi ben", dixo Bilbo, que non entendía nin papa. "Pero este vello compañeiro parece moi excitado." "Quen me dera que fose un corvo", dixo Balin. "Pensaba que non che gustaban. Parecías moi receoso deles cando viñemos por aquí a vez anterior. Aquelas eran grallas, criaturas desagradables de aspecto sospeitoso e inda por riba groseiras. Teríades que oír os horribles nomes que nos chamaron. Pero os corvos son diferentes. Houve unha grande amizade entre eles e a xente de Thor, e a miúdo nos traían noticias secretas e nós recompensábamolos con cousas brillantes daqueles cobizaban para agachalas nos seus niños. Viven moitos anos, teñen boa memoria e transmiten a súa sabedoría aos seus fillos. Coñecí moitos corvos das rochas cando era rapaz. Esta mesma elevación chamouse unha vez Monte do Corvo, porque había unha parella sabia e famosa, o vello Kark e a súa dona, que vivían aquí en Col do Cuarto do Guardán. Pero supoño que xa non andará por aquí ninguén desa antiga linaxe." Aínda non rematara de falar cando o vello tordo deu un forte chío e inmediatamente levantou o voo. "Pode que nós non o entendamos, pero con certeza ese vello paxaro enténdenos", dixo Balin. "Agora estad atentos e vede o que acontece." E dali a pouco houve un bater de ás, e o tordo regresou, e con el veu outro paxaro moi vello e decrépito. Era case cego. Apenas podía voar e tiña a cabeza desplumada por riba. Era un corvo vello e de gran tamaño. Pousouse ríxido no chan diante deles, sacudiu as ás a modo e fíxolle unha reverencia a Thorin. "Oh, Thorin, fillo de Thrain, e Balin, fillo de Fundin", grallou, e Bilbo puido comprender o que dicía porque empregaba a lingua ordinaria e non a dos paxaros. "Eu son Roak, fillo de Kark. Kark morreu, pero en tempos coñecíchelo ben. Hai 153 anos que eu saín do ovo, pero non esquezo o que meu pai me contou. Agora eu son o xefe dos grandes corvos da montaña. Somos poucos, pero ainda lembramos o rei de antaño. A maioría da miña xente está lonxe, pero hai grandes novidades no sur. Algúnas destas novidades serán vos gratas, e outras non tanto. Ollade, os paxaros están a reunirse de novo na montaña e en val dende o sur, o leste e o oeste, pois corre a noticia de que Smaug morreu." Morreu? Berraron os enanos. "Morreu? Entón estivemos atemorizados sen motivo, e o tesouro é noso." Levantáronse todos eles e comenzaron a saltar coa alegría. "Sí, morreu", dixo Roak. "O tordo, que as plumas nunca lle callan, viuno morrer, e podemos crer a súa palabra. Viu como caía en combate cos homes de Esgaroz, haberá 3 noites a saída da lúa." Pasou algún tempo antes de que Thorin conseguise que os enanos calasen e escoitasen as noticias do corvo. Por fin contou todo o relato da batalla e continuou: "Hai moito de que alegrarse, Thorin Escudo de Carballo. Podedes volver seguros os vosos salóns, todo o tesoro é voso, polo momento. Pero moitos han vir xuntarse aquí, ademais dos paxaros. As noticias da morte do Guardián xa se estenderon ao longo e ancho do país, e a lenda da riqueza de Thor non deixou de contarse durante anos e anos.
Moitos están ávidos por compartir o botín. Hai un exército de elfos en camiño e acompáñano aves preeiras esperando o combate e a matanza. No lago, os homes murmuran que as súas desgracias son debidas aos ananos, pois quedáronse en casa e moitos morreron, e Smaug destruiu a súa cidade. Tamén eles pensan encontrar reparación no voso tesouro, esteades vivos ou mortos. A vosa propia sabedoría ten que decidir o voso camiño, pero 13 son un pequeno resto do gran pobo de Durin, que unha vez habitou aquí e que agora está disperso. Se queredes oír o meu consello, non confiedes no gobernador dos homes do lago, pero si no que lle disparou o dragón. É Bardo, da raza de Val, da linaxe de Girion. É un home severo pero sincero. Poderíamos ver novamente a paz entre os ananos, os homes e os elfos depois da longa desolación. Pero pode custar buscar un ouro. Valei. Entón Thorin estoupou coa carrase. O noso agradecemento, Roak, fillo de Kark. E o teu pobo non seredes esquecidos, pero nin os ladróns levarán nin os violentos carresarán unha migalla do noso ouro mentras nós esteamos vivos. Se queres que che teamos aínda máis agradecidos, traenos noticias de calquera que se aproxime. Tamén che pregaría, se algún dos teus son aínda novos e deas fortes, que envíes mensaxeros aos nosos parentes nas montañas do norte, tanto o este como o leste de aquí, e lles contedes o apuro en que estamos, pero ide especialmente onde o meu curmán Dain, nos outeiros de ferro, pois el ten moita xente ben armada, e é o que vive máis preto deste lugar. Dille que bula. Non che direi se esta decisión é boa ou mala, gallou Roak, pero farei o que poida. Bastouse voando lentamente. Agora voltemos á montaña, berrou Thorin. Temos pouco tempo que perder. E pouca comida que comer, berrou Bilbo, sempre práctico en tales cuestións. De calquera xeito, sentía que a aventura propiamente dita rematara coa morte do dragón, no cal estaba moi enganado, e daría a maior parte do seu quiñón dos beneficios a cambio dunha conclusión pacífica daqueles asuntos. Voltemos á montaña, berraron os ananos como se non o oísen, de xeito que tivo que volver con eles. Como xa estades informados de algúns dos acontecementos, saberedes que os ananos tiñen aínda algúns días de vantaxe. Exploraron as cavernas unha vez máis e comprobaron, como agardaban, que só a porta principal permanecía aberta. Todas as outras portas, agás naturalmente a pequena porta secreta, foron destruídas ou bloqueadas por Smaug había moito tempo, e non quedaba nin rastro delas, de xeito que comenzaron entón o duro labor de fortificar a entrada principal e facer un novo carreiro que levase a ela. Atoparon ferramentas en abundancia que os mineiros, canteiros e constructores de antano usaran, e en tales traballos os ananos aínda eran hábiles. Mentres eles traballaban, os corvos levábanlles constantes noticias. Deste modo souberon que o rei elfo ia agora en dirección ao lago, cal lles daba un tempo de respiro. Ademais souberon que 3 dos seus ponis escaparan e vagaban moi baixo, nas ribeiras do río Rápido, non moi lonxe do lugar onde deixaran o resto das súas provisións. Así, mentres os outros continuaban co seu traballo, mandaron a Fili e Kili, guiados por un corvo, a buscar os ponis e traer de volta todo o que puidesen. Tiveron fora 4 días. En ese tempo souberon que os exércitos unidos dos homes do lago e dos elfos avanzaban a presa cara a montaña. Pero agora as súas esperanzas eran maiores, pois tiñan comida para varias semanas. E administraban con cuidado, principalmente Cran, claro, e xa estaban moi fartos del, pero mellor é Cran que nada. E a porta xa estaba bloqueada cun muro alto e grosso de pedras regulares asentadas en seco que ocupaba toda a abertura. Había buratos no muro a través dos cales se podía mirar ou disparar, pero ningunha entrada. Entraban ou saían con escaleras de man e izaban as cousas con cordas. Para a saída do río ideran un arco pequeno baixo o novo muro, pero preto da entrada modificaran tanto o estreito leito que agora se estendía unha ampla lagoa dende a parede da montaña ata a cabeceira da fervenza que levaba o río cara ao val. A chegarse á porta só era agora posible nadando ou seguindo unha estreita repisa do risco, que quedaba dereita mirando dende o muro para fora. Levaran os pones só ata o comezo dos banzos, sobre a antiga ponte, e logo de descargalos mandáronos de volta aos seus amos e enviáronos sen xinetes ao sur. Unha noite apareceron de súpeto ao sur, no val, moitas luces como de fogueiras e fachos. Chegaron, berrou Balin, e o seu campamento é moi grande, deberon de entrar no val ao agocho do solpor, seguindo as ribeiras do río.
Esa noite os ananos dormiron pouco. A mañá aínda era pálida cando viron aproximarse unha compañía. Dende detrás do muro observaron como chegaban á entrada do val e subían lentamente. Pronto puderon ver que entre eles había homes do lago armados como para a guerra e arqueiros elfos. Por fin, a vanguarda escalou as rochas amontoadas e apareceu no cumio da fervenza. E moi grande foi a súa sorpresa ao ver a lagoa diante deles e a porta bloqueada cun muro de pedra recén tallada. Mentres estaban a sinalar e a falar entre eles, Thorin interpelounos. «Quen sodes vós?» dixo en voz moi alta. «Que vindes preparados para a guerra ás portas de Thorin, fillo de Thrain, rei baixo a montaña. E que desexades?» Pero non responderon. Algúns deron volta axiña e os outros, despois de observar durante un intre a porta e as súas defensas, pronto os seguiron. Ese día o campamento trasladouse ao leste do río, mesmo entre os brazos da montaña. As voces e as cancións resoaron nas rochas, como non acontecera dende había moito tempo. Oíse tamén o son das arpas élficas dunha doce música. E mentres o eco subía cara a eles, parecía que o frío do aire diminuía e percibían vagamente a fragancia das flores do bosque a florecer na primavera. Entón Bilbo desexou escapar da escura fortaleza e baixar e unirse á alegría e á festa xunto ás fogueiras. Algúns dos enanos máis novos conmoveralles tamén o corazón e murmuraron que lles gustaría que as cousas se resolvense de outro xeito e poder acoller esas xentes como amigos. Pero Thorin torcía o fustiño. Entón os propios enanos sacaron arpas e instrumentos recuperados do tesouro para adozar o seu humor, e semellábase moito a que cantaran había tempo no pequeno burato hobbit de Bilbo. Baixo montaña alta e escura, o rei regresou ao seu palacio. Morreu o inimigo, verme terrible. Sempre así caerán os inimigos. A espada é afiada, a lanza é longa, flecha veloz, forte a porta. Usado é o corazón que olla o ouro. Os ananos xa non sufrirán máis injustizas. Os ananos de antano botaban poderosos meigallos, mentres batían os martelos como campás vivantes, en lugares profundos onde dormen seres escuros, en salas excavadas baixo as montañas. En colares de prata enrestraron, a luz das estrelas en coroas penduraron. O lume do dragón, do aramio retorcido, arricábanlle melodía as arpas. O trono da montaña está outra vez liberado. Oh, pobo errante, atende a chamada. Ven axiña, cruza o deserto. O rei precisa amigos e parentes. Agora chamamos dende as frías montañas. Volvede ás cavernas antigas. Aquí ás portas o rei agarda, coas mans ateigadas de xemas e ouro. O rei regresou ao seu palacio baixo a montaña alta e escura. O verme terrible caeu e morreu, e sempre así caerán os inimigos. Esta canción pareceu complacer a Thorin, que voltou a sorrir e quedou máis alegre e comezou a calcular a distancia ata os outeiros de ferro e canto lle levaría a Dain chegar á montaña solitaria se partise nada máis recibir a mensaxe. Pero o corazón de Bilbo decaeu, tanto pola canción como pola conversa. Soaban demasiado belicosas. A mañá seguinte, cedo, viron unha compañía de lanceiros atravesar o río e subir o val. Levaban con eles o estandarte verde do rei elfo e o azul do lago, e avanzaron ata chegar xusto diante do muro da porta. Thorin interpelounos outra vez en voz alta. «Quen sodes que chegades armados para a guerra ás portas de Thorin, fillo de Thrain, rei baixo montaña?» Esta vez respondéronlle. Un home alto, de cabelo escuro e rostro severo, avanzou e berrou. «Saúde, Thorin! Por que te fechas como un ladrón na súa guarida? Aínda non somos inimigos, e alegrámonos de que esteades vivos, ao contrario do que temíamos. Viñamos en esperanzas de encontrar a ninguén vivo aquí, pero agora que nos encontramos é preciso parlamentar e poñernos de acordo. Quen es ti e de que queres parlamentar? Son bardo, e pola miña man caeu o dragón e foi liberado o voso tesouro. Non é ese un asunto que vos atinsa? Mas aínda son por dereito de descendencia o herdeiro de Guillón de Val, e no seu tesouro está mesturada moita da riqueza dos seus palacios e vilas que roubou o vello Smaug. Non é ese un asunto do que podamos falar? Ademais, na súa derradeira batalla, Smaug destruiu as moradas dos homes de Esgaroz, e eu son aínda servidor do seu gobernador. Falarei por el e preguntareivos
se non vos importa a desgracia e miseria da súa xente. Axudaron vos cando precisastes, e en recompensa non lle causastes máis que ruína, aunque sin dúbida involuntaria. Eran palabras fermosas e verdadeiras, aunque pronunciadas con orgullo e severidade. E Bilbo pensou que Thorin admitiría inmediatamente a xustiza que nelas había. Non agardaba, por suposto, que ninguén lembrase que fora el o que descubrira o punto fraco do dragón. E fixo ben en non agardalo, porque ninguén o lembrou. Pero tampouco contaba co poder que ten o ouro guardado moito tempo por un dragón, nin co corazón dos ananos. Nos últimos días, Thorin pasara longas horas onde o tesouro, e o seu desexo apoderarse del, aunque sobre todo buscaba a pedra da arca. Apreciaba tamén moitas outras cousas maravillosas que había ali, as cales se unían bellas lembranzas dos traballos e das desgracias da súa raza. Puxeches o teu peor argumento no lugar derradeiro e máis importante, respondeu Thorin. O tesouro do meu pobo ningún home ten dereito, porque Smaug, que non lo roubou, tamén lle sacou a vida ou a morada. O tesouro non era del, e os seus actos malvados non tiñen que ser reparados cunha parte. O prezo das mercadorías e da axuda que recibimos dos homes do lago pagarémolo con xenerosidade, no seu debido tempo. Pero non daremos nada, nin o que vale un molete, baixo ameaza. Mentres un exército armado estea diante das nosas portas, consideraremos vos inimigos e ladróns. E ocórreseme preguntar que parte da herdanza lle pagaríades os nosos descendentes se atopasedes o tesouro sen garda e a nós mortos. Unha pregunta xusta, respostou o bardo. Pero non estades mortos e nós non somos ladróns. Ademais, os ricos deberían compadecerse, mesmo en exceso, dos necesitados que os axudaron cando precisaban. E as miñas outras demandas aínda están sen contestar. Non vou parlamentar, como dixen, con homes armados á miña porta, e menos aínda coa xente do rei elfo, a quen lembro con pouca simpatía. Nesta discusión, el non fai nada. Agora liscade se non queredes ver voar as nosas flechas. E se queredes falar outra vez comigo, antes manda ao exército elfo os bosques a que pertencen, e volve despois depoñendo as armas antes de achegarte ao limiar. O rei elfo é o meu amigo e socorreu a xente do lago cando foi necesario. Sen reclamar nada máis que amizade, respondeu o bardo. Daremosche tempo para que te arrepintas das túas palabras. Recupera o teu bo xuízo antes de que voltemos. Logo partiu e regresou ao campamento. Non pasara moitas horas cando volveron os portaestandartes e as trompetas se adiantaron e asoaron. No nome de Esgaroz e do bosque, berrou un, falamos a Thorin fillo de Thrain, escudo de carballo, que se di rei baixo a montaña. Pedímoslle que reconsidere as reclamacións que lle foron presentadas, ou será declarado o noso inimigo. Entregará, polo menos, unha 12ª parte do tesouro a Bardo como matador dragón e como herdeiro de Girion. O propio Bardo contribuirá con esa parte para axudar a Esgaroz, pero se Thorin quere ter a amizade e o recoñecemento das terras veciñas, como estiveron os seus devanceiros, entón tamén el dará algo do seu para o auxilio dos homes de lago. Entón Thorin correu un arco de corno e disparoulle unha flecha ao que falaba. Clavouse no seu escudo e quedou espetada, a tremer. Da que esta é a túa resposta, dixo a súa vez, declaro a montaña sitiada. Non sairedes dela ata que nos chamedes para acordar unha tregua e parlamentar. Non vos atacaremos, pero abandonamos vos o voso ouro. Podedes comelo se queredes. Coa mesma, os mensexeiros partiron a xiña e deixaron os ananos a cavilar na súa situación. Thorin quedara tan sombrío que mesmo aunque os outros o pensasen, non se atreverían a censuralo. E en realidade, a maioría deles parecía compartir a súa opinión. Agais quizáis o vello gordo Bombur e Fili e Kili. Bilbo, por suposto, desaprobaba completamente o cariz que tomara a situación. Xa estaba máis que farto da montaña, e quedar sitiado dentro dela non era en absoluto do seu agrado. Todo isto aínda alcatrea a dragón, rosmou para sí, e ponme enfermo, e o crán comeza a atravesárseme na gorsa.